boa tarde a todas e a todos. Grazas por asistir a estas xornadas da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Antes de comenzar, sabedes que somos unha asociación memorialista, pero tamén somos unha asociación comprometida cos problemas da sociedade e, evidentemente, chamamos a atención un crime contra unha muller. Queremos guardar un minuto de silencio pola memoria de Estela Blanch Silva, víctima de violencia machista. Ben, moitas grazas. Bueno, a Comisión para a Recuperación de Memoria Histórica cumpre este mes de decembro os 20 anos de nacemento e desde a Xunta Directiva da Asamblea de Socias e Socios decidimos celebrar durante este mes de decembro e todo o que ven do ano 2025 o aniversario da Comisión. Para comenzar a celebración decidimos organizar unhas xornadas que entendemos resumen bastante ben cales son as prioridades en materia de memoria democrática. Non son as únicas, pero si son, digamos, as máis importantes, nomeadamente no Concello da Coruña, mas tamén na comarca, non? A última delas, que tedes aí, todas son en mércores aquí, ás 19 horas, a última será referida a lugares de memoria da represión da cidade da Coruña. A anterior, que vai a estar a semana que ven aquí a partir das 7 da tarde, adicamos os espolios do franquismo. Pensamos en Meirás, evidentemente, na Casa Cornide. No caso de Meirás, ademais, pensamos en facer de unha maneira novidosa, non? De como viviron xornalistas coruñesas que seguiron todo o proceso de recuperación do Pazo de Meirás, de como viviron desde a perspectiva xornalista. Ademais, contaremos co autor do informe para o Concello da Coruña, Carlos Xanellis, para a recuperación do patrimonio público. E comenzamos hoxe con estas xornadas, que titulamos Restos do franquismo da cidade da Coruña. Para ello temos a tres persoas que creo que representan desde diferentes ámbitos perfectamente o traballo que hai que desenvolver en materia de simboloxía, concretamente de simboloxía franquista. Por unha banda, queremos agradecer, como non pode ser de outra maneira, a Ana Romero, desde a perspectiva historiográfica, desde a perspectiva como historiadora da simboloxía que existe na cidade da Coruña. Por outra parte, temos a parte política do Concello, non? Que é Gonzalo Castro, que é o Concello de Cultura e Memoria Democrática, e a representación do activismo, do memorialismo, representado na figura de Manolo Monge, que todas e todas coñeceredes. Como concelleiro, ten outro compromiso, ao cal tamén lle agradecemos que aceptara a convite, que participara nestas xornadas, tendo en conta, ademais, que estas xornadas as patrocina o propio Concello da Coruña a través dun convenio nominativo. Esa circunstancia, colocamos aquí unha persona moderadora. Cada ponente vai ter aproximadamente 15 minutos, comenzando por Manolo Monge, seguindo por Ana Romero, e rematará a xornada ao concelleiro. Despois dedicaremos uns minutos a un coloquio e a aclarar dúbidas e preguntas. Xa non me enrollo máis, e vos deixo coa primeira dos interventes, que será Manolo Monge. Moitas grazas. Bueno, boa tarde a todas e a todos pola vosa asistencia a estas jornadas que
que comeza a noxe. E, bueno, a primeira referencia que vou facer é felicitar a CRMH por cumprir este ano, pues, 20 anos desde a súa constitución, non? Subliñar tamén o importante traballo que están a facer os compañeros e compañeros da actual Xunta Directiva, porque con moito sadio esforzo e superando en moitas ocasións situacións familiares difíciles, pois fixeron con gran ilusión pois este programa que penso que é moi ambicioso, non? Tamén penso que hai que subliñar o feito de que estas jornadas estén conte colaboración do Concello de Coruña, non? Que é un aspecto sempre importante que desde a CRMH pois sempre cuidamos, non? Esa colaboración institucional para levar adiante este traballo informativo. Quero brevísimamente lembrar un pouco o que é a trayectoria da CRMH. Sabedes que constituímonos en unha asamblea aberta o 9 de novembro de 2004. Non foi unha asamblea promovida por ningún partido político, é unha cosa importante a subliñar. Fomos un grupo de persoas que coñecíamos e que decidimos convocar esta asamblea, non? Na carta que envié para convocar esta asamblea, que estaba presidida por unha pancarta que decía pues, fora simboloxía franquista, pues falábamos daquela que un pobo sin memoria non poderá aprender dos erros do pasado e non estará en condiciones de conquistar o futuro. Lembramos tamén que quen esquece o pasado enfrontase a un futuro incerto. Falábamos de dignidade, defender e consolidar a democracia, e falábamos tamén que de justicia, de que recuperemos a memoria a todas as persoas que sufrió persecución ata a morte por defender a República e a legalidade constitucional. E quero lembrar tamén a aqueles compañeiros que despois desta Asamblea de Constitución pois iniciaron o proceso e o traballo da CRMH, non? Unha xunta directiva que sabedes que estaba presidida daquela pola compañera Beatriz Gómez Amigo como presidente, despois estaba Fernando Souto como secretario, Francisco Vidal como tesoureiro, e como vogais estaban Plácido Lizanco, José Manuel Carril, Paulo Sesto, Beatriz Parga, Andrés Iruegas, María Teresa Prego, José Luis Rodríguez Pardo e Manuel Monge. Non sei se me quedo por algún nome aí sin nomear. Sabedes que nada máis constituirnos empezamos a un pouco o traballo fundamental da CRMH, que foi sempre informar e salir á rúa para explicar as situacións, e fixemos a primeira marcha cívica para acabar ca simboloxía franquista no ano 2005, poucos meses despois da Constitución, e xa no ano 2005 tamén iniciamos a primeira marcha pola devolución do Pazo de Meirás. Subliño estas datas porque ás veces estas batallas, como chamo eu, como Batalla de Meirás, que iniciamos na CRMH en 2005, pois son batallas que duran moitísimos anos, non? Conseguimos finalmente a unanimidade de todos os partidos políticos pola devolución do Pazo Meirás, pero pasaron máis de 42 anos. A primeira moción que se presentou no Concello de Coruña a presentaron os compañeros da Esquerda Galega, e daquela, pois, cando presentamos a moción sobre o Pazo Meirás, pois non tivemos moito acollida, non? Pensábamos que pedir daquela pois, a devolución do Pazo Meirás non procedía porque era un agasallo e que había que manter esta propiedade da familia Franco. Bueno, paso ao tema de hoxe. Penso que estamos acompañados, eu digo acompañados porque hai que subliñarlo, por persoas que están moi comprometidas con acabar con o resto do franquismo. Podemos despois coincidir ou non no procedimento, pero tanto Ana Romero como Gonzalo Castro penso que son persoas que están comprometidas en esta conquista democrática de acabar con o resto do franquismo, e por eso estamos hoxe todos aquí. Bueno, penso que cando hai un problema hai que detectar un pouco as raíces do problema, non? Imos ao médico, hai que facer un análisis da situación, de cal é o problema e cal é esa enfermedade, e diagnosticar de onde ven esta enfermedade. E esta enfermedade grave, como son os restos do franquismo na Coruña, eu teño catalogado os 378 elementos contrarios á memoria democrática. 378. Deses 378, que algún pode parecer moitísimo, que son moitísimos, 254 corresponden a placas con xugo e a frechas, placas franquistas, que están retiradas en moitos concellos, pero ainda se conservan na Coruña esos 254 placas en 85 rúas da Coruña. Bueno, pois, temos un grave problema na Coruña que denunciamos repetidamente desde moitísimos anos.
vou ler algúns dos antecedentes, ¿no?, para entender por que chegamos a esta situación. Diario El País, 4 de suyo de 2004, titular, Diario El País. Congreso del PSOE, exigencia a los alcaldes para que retiren los símbolos franquistas. El País, 4 de suyo de 2004, hay 20 años. Congreso del PSOE, exigencia a los alcaldes para que retiren símbolos franquistas. 2 días después, titular del País. Francisco Vázquez rechaza abolir a simbología franquista da Coruña. Novembro de ese año, La Voz de Galicia. Vázquez conservará los símbolos franquistas porque tienen un carácter histórico. Por lo tanto, no existe simbología franquista, sino que es simbología histórica que hay que conservar. La Opinión, 8 de noviembre de 2005. PSOE y PP se oponen a que el Pleno debata retirar símbolos franquistas. Decembre de 2004. Moción do BNG para que se revogue o recoñecimiento a Franco como fillo adoptivo e predilectísimo. Aí estábamos con esas. Retirar a Franco o título de fillo predilectísimo e adoptivo. Rexeitada a moción polo PSOE e PP. Despois ha acabado xa un mandato, eu estaba de concelleiro daquela, 2 de abril de 2007, moción do BNG para retirar ao dictador Franco o título de alcalde honorario da cidade. Tamén que se retirase a simbología franquista e que se cambiase o nome das ruas vacinadas con franquismo. Acabamos ese mandato en abril de 2007 e tamén esta moción foi rexeitada polo PSOE e o PP. As cosas melloraron a partir do ano 2007 porque sabedes que o novo goberno está formado polo PSOE e o BNG e daquela formase unha comisión de expertos donde participamos tanto Ana Romero como eu e outros compañeiros e compañeiras en esa comisión de expertos e conseguirse aprobar por unanimidade 52 símbolos franquistas. Era un prazo importantísimo de cara a iniciar este proceso de acabar con este franquismo. A nivel de contexto galego, a situación é moito máis dramática ainda que a da Coruña, porque a estes momentos hai 800 restos de simbología franquista en 100 concellos de Galicia. Unha auténtica vergoña nacional. Cal é o problema de fondo? A meu entender, hai unha falta de coordinación e de coherencia. Se fai unha cosa en un concello e en outro concello, pero resulta que non se executa, pero do mesmo partido. Se fai en un concello unha cosa e en outra a contraria. Entón, claro, hai unha falta de credibilidade tremenda. Non se pode predicar sin dar trigo. Non se pode facer un concello unha cosa e reivindicar cando en outro lado pois non se defende isto mismo. Poño unha serie de exemplos que a veces, cando falamos da dificultad para acabar con o resto do franquismo, eu sempre digo que aquí está todo inventado. O único que vai facer é en que temos que referenciarnos, porque está todo feito. E digo, pero mira, que es que o vosso partido en tal concello xa fixo isto, sin ningún problema. Na Diputación da Coruña, avisouse a Diputación da Coruña, mira, que na planta segunda está o retrato de Severiano Martínez Anido. Non pode ser, hai que retirar. Tomaron nota e, efectivamente, retiraron da planta segunda do Palacio Municipal, o Palacio de la Diputación, a Severiano Martínez Anido. Pero Severiano Martínez Anido sigue o retrato del na sala de visitas, por así decirlo, do Palacio Municipal de María Pita, xuntamente con outros golpistas. Eu penso que iso, aparte de outras cosas, dificulta as visitas turísticas, porque non se pode levar a ninguén a ver o Palacio Municipal de María Pita cando sale na recepción hai 4 grandes retratos de 4 golpistas. Pero es que despois, no que é un pouco a planta nobre, onde está a entrada do salón de plenos, pois aparecen ali dos retratos de 2 personas ali vestidas de militares e bueno, isto que son, bueno, pues son 2 alcaldes que foron militares, comandantes e coroneles e que ainda siguen ali eses retratos de alcaldes da dictadura. Vou falar tamén de outro exemplo clarísimo, non? Na Coruña, en esta comisión de expertos, retirouse a Cánovas a rúa que tiña ali en frente do Hotel Filisterra, a praciña esa que había, Cánovas la Cruz. Bueno, algúns dos compañeros que están aquí, como Chema, pois estivemos ali cunha piruleta fora, simbología franquista, e estamos ali diante da praciña aquela de Cánovas la Cruz. Bueno, pois resulta que Cánovas la Cruz, xuntamente con outras persoas significadas que prepararon aquí na Coruña o golpe, o caso de Florentino González Vallés, Luis Tobar Figueras,
e polo Martín Alonso, que depois foi ministro de Defensa, as 4 persoas que prepararon o golpe militar aquí, 18 de xullo do 36, resulta que en xaneiro do 37 a Diputación da Coruña os declara como fillos adoptivos da provincia, a esos 4 golpistas. Xaneiro de 1937. Estamos en 2024, xa, non? Bueno, pois en 2024 os 4 golpistas que organizaron o golpe na Coruña siguen de fillos adoptivos da provincia da Coruña. O sea, tivemos tempo, non? Digo esto para, con las datas estas, porque a veces hay quien pide prórroga, ¿no? Dice, no, es que necesitamos un poco más tiempo, hombre. Es que le vamos a muchos años. Aprobóse en 2007 a primeira lei de memoria histórica, despois ahora hai 2 anos a segunda, non se pode ter prórroga. Falta vontade política. Calvo Sotelo, pues entre rúas, distincións, monolitos, ten 9 distincións na Coruña, pero por favor, se a Calvo Sotelo xa o Partido Popular en Curtis, se lle retirou a rúa, unha rúa que teña ali en Teixeiro. E o PSOE en Ferrol, a rúa Calvo Sotelo, onde vai? En 1981. Por lo tanto, eu que pido es aos partidos que tomen estas referencias e se tienen algún problema para retirar Calvo Sotelo as distincións da Coruña, que chamen ao PSOE de Ferrol e que lles diga a ver que hai que facer para quitar esas distincións. Por non falar de Enrique Salgado Torres, un golpista, represor, e resulta que ainda temos aí unha avenida e dando nome a un colexio. Bueno, pois o PSOE o mismo. En 1971 retirou en Ferrol a rúa Salgado Torres que hoxe es Quintanilla Martínez, o alcalde fusilado. Arcadio Vilela. Retiramos en esa comisión de expertos a rúa, a Carta de Vilela. Pois outro día voy ali por a Polideportiva, que estaba neta ali entrenando e tal, e coño, unha placa. Arcadio Vilela, unha placa ali, en a Polideportiva de Riazor. Caballero deportista, non sei que, xogaba tenis. Claro, caballero, pero caballero da Coruña, que eran os que daban caña. Bueno, pero se quitamos a rúa Arcadio Vilela, habrá que retirar tamén a placa. San Jorge de Carricarte. Xa non existe ese colexio na Coruña. Iniciativa de Colexio Escolar, va ao pleno e se aprueba. Non existe o colexio San Jorge de Carricarte, ahora é colexio Torre de Herculles, moi ben. E a rúa que hai diante dese colexio, coño, a rúa dese colexio sigue chamándose Rúa Alcalde San Jorge, pero coño, se lle quitamos o colexio o nome, habrá que quitar a rúa tamén. E o gusto que ten detrás do Palacio Municipal de Mariquita. Bueno, voy avanzando un pouco isto. José Toues, isto é un dato importante, un crego que tenía a placiña esa de San Pedro de Zondo, José Toues, un crego represor que se xuntaba con falangistas para ver que había que matar. Que facemos con estos cregos? Pois hai que facer o mismo que fixo Óscar Puentes en Valladolid, non? Óscar Puentes, o ministro actual, non? Pois Óscar Puentes estaba alcalde de Valladolid e no barrio das Delicias resulta que tiña unha rúa allí de un párroco tamén que se dedicaba a matar a xente. Pois que fixo Óscar Puente? Pois cambiar a rúa. Sabedes como se chama esta rúa de Valladolid? Non leva o nombre dese párroco criminal. Esta rúa chamase agora Celtas Cortos. Moi ben. Aquí non podemos coñer Celtas Cortos, pero bueno, está ben a idea. E remato xa. Hai cousas moi interesantes xa que se van aprobando e que hai que ter en conta. Por exemplo, a xunta de personal do Concello da Coruña, 21 personas de todos os sindicatos e variadas. Pois resulta que esta xunta de personal aprobou, sin ningún voto en contra, unha serie de medidas para trasladar aos grupos municipais. Facer un censo de traballadores represaliados do Concello, que se faga unha recepción institucional a todas as familias dos represaliados, anulación de todos os expedientes, colocación dunha placa no Palacio Municipal de María Pita, lembrar a todas as persoas represaliadas, presentación dunha querella aos xulgados, etc. E pedían tamén que os alcaldes da Coruña e a alcaldesa que tiñen 35 distincións en termos de distinción se lle retire as distincións a todos eles, os alcaldes. Proposta da Xunta de Personal sin ningún voto en contra, pero isto pode elevarse ao Concello de Ferrol, a todos os concellos. A aprobación da Xunta de Personal do Concello de Coruña sin ningún voto en contra. Remato xa. E como facemos para acabar con esta situación? Información. Cando hai información se pode mobilizar a xente. Se non hai información non se pode. Hai que facer unha información nas entidades, aos veciños, na universidade, nos centros de ensino, aproveitando tamén o que di a propia lei de memoria democrática, que hai que explicar nos centros de ensino o que foi a represión da ditadura por lei. Pois, bueno, apliquemos eso. E despois hai que continuar coa movilización e a presión social. Porque o Concello, e isto sabemos todos,
necesita tamén que nos presionemos para tener máis forza e non ter medo a que haxa unha presión por parte da dereita para impedir esta situación. Mais nada. Ben, boas tardes, un placer estar aquí con todos vos compartindo estas reflexións. Eu vou falar únicamente do pouco que sei. A mí se me encargou coordinar un grupo de traballo dentro do Instituto Cornide para buscar documentación relacionada fundamentalmente cos nomes das rúas. Por iso nos limitamos a ese aspecto. Como dixo o monje, participaran nunha comisión anterior, da que saíron tamén bastantes nomes que foron retirados en 2009, e entón, formamos un grupo de traballo e, con toda a rapidez posible, o que sacamos foi un informe que presentamos ao Concello en novembro de 2020, no que pensábamos que conviña retirar 14 nomes de rúas. Argumentábamos, por un lado, e entendíamos que o feito de que unha rúa se dedica a unha persoa é un honor. É dicir, a xente, cidadás que pasamos por unhas determinadas rúas que teñen unhas placas que están dedicadas a determinados personaxes, pois é un honor para esa persoa. Por lo tanto, isto por un lado, e por outro lado, pois esta lei que obliga o cumprimento de todas esas normas que se deben aplicar, sumando todo isto, non ocultando nada e tampouco engadindo nada, pois unha serie de nomes dos que non, en principio tiñamos unha lista máis grande, pero algúns deles opinábamos que, por razóns que nos faltaba documentación, fundamentalmente, non consideramos oportunos incluílos. Pode ser que en un momento, en unha segunda revisión, ou con máis documentación, ou que afloren novos datos, se podía incluso aumentar ese número e o mellor coincidir máis cos datos de monje. Pero hai algúns nomes, os que teño discutido eu, que nós non encontramos suficientes datos para incluíros en esta lista. Aínda que o informe está organizado por orden alfabética, aquí me gustaría presentar, digamos, estes nomes agrupados, non sei se por, non sei o criterio que podemos utilizar, que non son ni mellores ni peores, simplemente o criterio que aplicamos, do estudio de documentación salían distinto tipo de argumentos, me refiro. Por un lado temos aqueles personaxes moi directamente relacionados coa represión, no sentido de que formaron parte de tribunais militares e do resultado da súa acción, das súas accións, saíron condenas ou de morte ou de longos anos de cárcere. Entón, este grupo de persoas, pode incluir a 5, serían Sergio María Peña María de Llano, personaxe fiscal durísimo, xurídico militar, Ambrosio Feijóo Pardiñas, que era un personaxe que en un primeiro momento non saíra nas listases que fixéramos, pero que investigando resulta que efectivamente no ano 36 era xa un xeneral retirado, pero en canto se inicia o levantamento se incorpora como xuiz instructor e foi dos responsables, por exemplo, das sentencias de Salcedo Malinuevo e de Rogelio Caridad Pita. Eduardo Sanjurjo de Carrecarte, claro, moitos deles son fiscais ou forman parte deses tribunais e ademais, despois, posteriormente, un pouco moito como recompensa e deses servicios, foron nomeados alcaldes e por iso, a parte de nome de rúas, poden ter monumentos, no caso de Sanjurjo. Estaría tamén o Eduardo Zores Arnaiz e José Pérez Ardá. Estes serían os que máis directamente consideramos que están relacionados coa represión desde o punto de vista da súa actividade como fiscais ou como formando parte de tribunais militares. Un segundo grupo podíamos incluir aqueles que se destacaron por la exaltación, por la colaboración moi directa. Non teñen, digamos, delitos de sangue en ese sentido, non tan directamente, pero a súa actuación está claramente incluída no segundo, en máis dun, pero sobre todo no punto segundo do artigo 35 da Lei de Memoria Democrática.
Poderían estar aquí Fernando Álvarez de Sotomayor, claro, coñecemos como artista, como pintor, pero hai que ter en conta que nas primeiras xestoras un personaxe moi destacado e vai a ser un personaxe clave na fundamentación do réxime. Entraría tamén Diego Delicado Marañón, José Fariña Ferreño e Enrique Salgado Torres, outros personaxes que, claro, pola súa actividade posterior durante tantos anos do franquismo, porque estes personaxes, pois un deles concretamente Enrique Salgado Torres será delegado da Feite das Jons e incluso xa morto Franco, é dicir, están actuando desde postos de actividade profesional, digamos, moitísimos anos, e por eso a cidadanía pode recordarlos como un gran xestor da banca, no caso de Fariña Ferreño, ou de Salgado Torres dentro de todo o mundo do Ministerio de Vivenda. Pero claro, hai que ver a actuación nos primeiros anos do franquismo, sobre todo. Entrarían tamén un personaxe que, bueno, en este caso, un personaxe que discutimos moito, que é Ponte Anido. Bueno, un soldado que lle toca de alguna maneira, pero claro, se eliminou a División Azul, realmente este personaxe se coloca, se lle dá o nome da rúa precisamente pola participación na División Azul. Se retiramos a rúa, parece que como non ten moito sentido manter este nome. E o caso de Calvo Sotelo, eu xa sei que directamente non entraría, porque evidentemente morre antes do inicio da sublevación, pero cada vez as investigacións que se están realizando sobre este personaxe poñen en evidencia dunha forma cada vez máis clara a participación directa no que foi a sublevación. E sobre todo, claro, logo o franquismo utilizará como mártir, como protomártir da cruzada, é dicir, vai ser un símbolo clarísimo de todo o que será a dictadura. Pero que, insisto, está cada vez máis comprobado a través de novas documentacións que se poden utilizar, como nos plans de Sanjurjo, de Mola e de Goicoechea estaba absolutamente involucrado. A morte, claro, impediu que coñecéramos o resultado da evolución final. E un terceiro capítulo entrarían personaxes que tiveron un papel moi destacado nas depuracións en función do cargo que representaban. Depuracións de xente que dependía deles. En este caso, entendo que entraría Pedro Barrio de la Maza. Por que? Porque fai unha depuración e non era obrigatorio facelo, porque a lei permitía, pero non obrigaba a facer a depuración dos seus traballadores no Banco Pastor. Non era obrigatoria. E, sin embargo, fai unha depuración total, non só na Coruña, sino en todas as sucursais que teñan espalladas por Galicia. Algún caso parecido sería o de Alfonso Molina, que entra como presidente da Cámara da Propiedade. Fai tamén unha depuración absoluta dos funcionarios da Cámara de Propiedade. E Benito Blanco Rajoy, que faría esas depuracións desde o cargo que tivo como decano do Colexio de Abogados da Coruña. É dicir, son tres personaxes que, claro, non teñen quizá a connotación dos tribunais de depuración dos primeiros anos, pero que sin necesidade, insisto nesta idea, sin necesidade de facer esas depuracións que fixeron en función do cargo que desempeñaban, fixeron. E claro, isto afectou a moitísimas familias e innecesariamente. Moitos deles, efectivamente, incluso para as propias necesidades económicas, no caso do Banco Pastor, logo foron readmitidos, de acordo. Tamén é certo, Molina, é verdad, durante o período longo de alcaldía, tamén é certo que se algúns bastantes expedientes que se fixeran inicialmente con funcionarios municipais durante o seu mandato se restituíron, tamén é certo. Pero, bueno, creo que tiveron un papel que puderon non facelo, tiñan a capacidade de non facelo e, sin embargo, empregaron o seu poder, digamos, desde eses puntos, desde eses postos que ocupaban, en facer unhas depuracións e, polo tanto, a mí me parece que tamén non deberían ser obxeto destes honores que significa ter unha placa na rúa. A máis. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, a verdade é que é unha satisfacción poder participar
deste acto, deste evento e, sobre todo, poder participar en algo que eu creo que considero que ten moita trascendencia e que a historia, estamos a falar hoxe precisamente de historia, recoñecerá que o traballo inmenso da Comisión nestes 20 anos nalgo que ten sido fundamental e o traballo de concienciación. Antes comentaba Lolo Monge que é imprescindible o activismo cívico para que as institucións, primeiro, fortalezan a súa vontade política e, en segundo lugar, atopen, digamos, a forza e a consistencia que permite executar esas decisións de carácter político nun contexto que aínda a día de hoxe, efectivamente, pois sigue a ser complexo, a pesar de que xa pasaron moitos anos, e non debería de existir ningún tipo de temor a este respecto. Dito isto, e comezando por unha constatación que eu creo que temos que realizar todos os que temos sensibilidade con respecto á memoria democrática, efectivamente, a execución na práctica da Lei de Memoria Histórica no Concello da Coruña, creo que tampouco é consuelo que non sexa un caso único, pero foi e ten sido manifestamente mellorable. Efectivamente, houve un período de certa complexidade durante o mandato 2011-2015, onde se paralizou a execución de decisións adoptadas por parte do goberno de coalición do PSOE e do BNG no período 2007-2011 e, efectivamente, con posterioridade ao 2019, digamos que o ritmo de recuperación, que mellor dito, da execución deses acordos políticos debe de reforzarse e de mellorarse. E niso estamos, e efectivamente na cidade da Coruña temos a fortuna de ter unha masa crítica moi importante, ademais unha masa crítica con unha consistencia en termos de estudios historiográficos, de rigor, que nos permite abordar desde as institucións decisións que teñen unha trascendencia enorme no plano simbólico de defensa dos valores democráticos. Neste caso temos ao Cornide, que ten feito un traballo, como xa temos posto Ana Romero, que está aí, que hai que ter en conta nos próximos vindeiros meses a hora de adoptar acordos a ese respecto, e temos o traballo de activismo cívico da Comisión, que tamén contribúe de forma moi decisiva a fornecer de argumentos e de fortaleza, como decía ao principio, neste caso ao Concello, para adoptar as decisións que lle competen neste ámbito. E, efectivamente, sin esquecer, como decía ao principio, que hai que dar pasos claros e chanzos na execución do que estableceu no seu momento a Lei de Memoria Histórica, si é certo que agora mesmo temos un contexto que cambiou, creo que creou unha serie de oportunidades por parte da Lei de Memoria Democrática que nos obriga, sin esquecer, poño de manifesto que hai que adoptar decisións e executar decisións de carácter político valentes e que teñan en conta os valores democráticos que todos e todas efectivamente nos atopamos. Hai que realizar, digamos, un traballo ao abello do que se dispón a propia lei de memoria democrática, de actualización, que poida reforzar polo que establece a propia lei, digamos, algo que creo que é esencial e sobre todo a estas alturas da historia, que o coñecemento aposta en valor precisamente dos principios democráticos. A Lei de Memoria Democrática incide moitísimo na divulgación, no aspecto divulgativo, no coñecemento, como xa se expuso, na introducción efectivamente do sistema educativo, na implantación deses valores democráticos nas novas xeracións que veñen detrás de nós, que creo que son fundamentais, porque non debemos esquecer que estamos nun momento onde temos que afrontar un reto profundamente preocupante, no sentido de que existe unha ola absolutamente regresiva no ámbito da defensa dos valores democráticos, e é agora onde sí que efectivamente sí que cobra moita importancia reforzar o papel pedagóxico, o papel divulgativo, o papel en definitiva de posta en coñecemento a xente que ven detrás de nós dos períodos democráticos, o valor que tiveron esos períodos democráticos e efectivamente tamén os valores de reparación frente a todo o que foi a represión franquista, a todo o que foi a represión
efectivamente fundamentada en ideas totalitarias que debe de ser posta tamén encima da mesa sen ningún tipo de complexo e efectivamente facelo, como decía, desde unha visión absolutamente pedagóxica, porque os tempos son complexos e efectivamente temos que aproveitar as oportunidades que nos ofrece a Lei de Memoria Democrática para, aparte de reparar, de evitar a repetición de acontecementos que nunca deberan de producirse, aparte efectivamente da componente de xustiza que ten a mesma, pois contribuir a fomentar os valores democráticos no ámbito tamén do ensino e educativo. Eu neste contexto, porque eu creo que é bo incluso lanzar alguna idea, creo que efectivamente ao mesmo tempo que ímos tomando decisións que avancen radicalmente na restauración da memoria democrática, se cadra convén facer unha reflexión sobre a adaptación de todo o corpus que temos de masa crítica na nosa cidade, pasando a mellor, por exemplo, polo Consello da Memoria, que efectivamente ten que adaptarse a esa nova realidade que nace da Lei de Memoria Democrática. Eu lanzo como idea que efectivamente hai que poñer en común entre todos, a mellor efectivamente deberíamos de valorar a implantación de mecanismos tanto na composición do propio Consello da Memoria como no seu funcionamento que ampliasen a participación cívica no mesmo. Estou falando en concreto de establecer mecanismos que facilitasen a participación incluso de entidades vecinais ou incluso digamos que ao beiro do que establece a propia Lei de Memoria Democrática, pois facilitar a participación tamén dos centros de ensino, do sistema educativo no propio Consello da Memoria. Creo que este é un aspecto esencial e fundamental para que efectivamente as decisións que se vayan adoptando de restauración da memoria democrática teñan o respaldo social e cívico que deben ter e efectivamente que sexan coñecidas fundamentalmente por aqueles que deben coñecelas, que deben de coñecer de onde vimos e que deben de ter clarísimo que hai determinados episodios históricos que non deben de repetirse nunca. Por iso creo que articular a participación incluso do sistema educativo da nosa cidade no Consello da Memoria creo que podería ser moi positivo de cara ao futuro. Efectivamente, coincido con Ana en que a mellor o documento elaborado que é moi riguroso en términos historiográficos por parte do Instituto Cornide despois da Lei de Memoria Democrática deberíamos de intentar actualizarlo e acomodalo tamén aos objetivos desta lei. Todo isto repetindo efectivamente o que dixen ao principio, sin ir en detrimento da adopción de decisións que creo que son urgentes, que son necesarias e que son importantes para avanzar na encomenda histórica que temos, de efectivamente reparar desde o punto de vista democrático todo aquilo que efectivamente continúa sen reparar. Falabas, Manolo, de que Manolo cada vez que fai un estudo aumenta o número de símbolos, además sustancialmente que perviven na nosa cidade. Creo que hai que adoptar medidas e medidas rápidas e efectivamente ese é o compromiso en este caso do goberno municipal. Quero pensar no conxunto da corporación porque máis alá efectivamente, como decía Manolo, de procedementos, eu creo que hai en esencia valores que deben de ser compartidos por todos e que deben de elevarnos a afrontar nos próximos meses decisións que teñen unha importancia trascendental no pasado, na recuperación e na restauración da memoria democrática, no presente, que efectivamente teñen unha importancia moi importante no presente, pero sobre todo e fundamentalmente de cara ao futuro, polo que teñen de ensino e de pedagogía para que nunca máis se volva a vivir unha etapa no que alguén teña que sufrir ningún tipo de persecución polas súas ideas. Creo que iso é un principio fundamental de convivencia nun Estado democrático que debemos de ter todos e todas clarísimo e non cabe máis que, eu creo que iso é o esencial, ir da man entre as institucións e os movimentos cívicos para que iso teña a potencia que debe de ter en termos de consenso social e en termos tamén, efectivamente, de divulgación do coñecemento en cuestións que aínda, a día de hoxe, por desgracia, figuran bastante no esquecemento. Non temos que loitar contra o esquecemento,
fundamentalmente a Lei de Memoria Democrática se basea precisamente na loita contra o esquecemento. É un principio que orienta toda a lei e que efectivamente é o objetivo principal da mesma, e ese é o compromiso que efectivamente hai desde o Concello da Coruña. Moitas grazas. Bueno, dá gusto que a mesa cumpra os tempos, porque así temos máis tempo para o coloquio, para formular as preguntas que consideredes, así que podedes levantar as mans e irmos pasando o micrófono. Bueno, moitísimas gracias por o que disertou de cada un dos tres que disertaches con total claridade, sinceridade, normalidade, que é o máis complicado que temos nesta vida de facer o que non é o que nos parece anormal, facelo normal e non facelo claro, o problema que temos aí con certas xentes é que na memoria da rúa da xente, claro, falar hoxe mal de Alfonso Molina é que a ver como tal, cando foi un alcalde dos que mellor recordo quedou na ciudadanía normal, quero dicir, da media baixa. Entón, hai que facelo con a convivencia, que estánse facendo estas cousas, pero que a claridade e con certo consenso que a xente entenda. Aquí quitouse a Avenida General Sanjurjo, o sea, pois, chegou ao non pasou nada. Sempre que temos o problema que aquí seguimos tendo un problema na nosa cidade, eso de La Coruña, eu xe digo, mira, vamos a ver, pero que me tranquilo, o nome oficial é A Coruña. E dispoño como exemplo que el Ferrol del Caudillo, o Caudillo foi para fora, el foi para fora, e Ferrol está tranquilo e non pasou nada. Eu quero dicir que con eses exemplos é cos que eu quero vivir e todo eso. Eu nací nunha cidade, digo nunha cidade, fin nesta cidade, pero quero dicir, nací nunha rúa que chamábase Arturo Casares. Arturo Casares estuvo no Concello, de irmán do Presidente da República. Ali nacín, ali botoume miña nai ao mundo, costoulle moito traballo, Arturo Casares 3 primeiro, ali está, e sigue a casa 3, pero o nome non está, de Arturo Casares. A min quizá gustaría máis que estivera o nome de Arturo Casares, porque xa nos damos conta que o que é cidade de Lugo, que é dende a Avenida Fisterra hasta a Plaza de América, a do Pazo de Congresos. Bueno, pois, o temos que admitir, a min gustaríame que lo temos. Entón, mellor seguir as cousas como están indo, porque a memoria que queda é fastidiada. É fastidiada no sentido de que, non sei, a mí non se me ocurre falar mal de Alfonso Molina, é que non me acordaba de nada desto tal, e algunha outra xente máis. Entón, hai que ir facendo as cousas pouquinho a pouco, ben e como se están facendo, civilizadamente. E nada máis. Xa me enrollei bastante, pero creo que se entendeu o que queramos unha muda. Bueno, boa tarde, eu felicitar evidentemente tamén aos 20 anos de supervivencia e de xestión da Comisión da Recuperación da Memoria Histórica, e aproveitando que Gonzalo Castro reúne na súa persona tamén a Concellería de Memoria Democrática, pero tamén é o responsable do barrio de Monte Alto. Eu quería lembrar que no Parque de Marte está a figura de Ramón Maseda. Ramón Maseda, que non o sabe, foi un destacado sindicalista que foi o promotor das vivendas que se construíron ali precisamente para xente máis vulnerable e xente traballadora. Hai que recordar que cando se puxo esa placa, o actual alcalde, non quero dicir o nome neste momento, negouse a dicir que foi fusilado no Campo da Rata. Entonces, ali figura a parte que está bastante deteriorada, figura naceu en tal ano e morreu en tal ano, pero non morreu de gripe, morreu fusilado no Campo da Rata. Entonces, aproveitando que ti concretamente eres tamén o responsable de Monte Alto, que o Parque de Marte é unha zona emblemática, unha arteria básica de Monte Alto, pois, a ver se o podes gestionar no Concello, e, bueno, creo que eso foi unha reivindicación tamén no seu día da Asociación de Ciudad Atocha de Monte Alto, pero, bueno, de momento se frustrou, é unha iniciativa fallida. Vale, gracias.
Alguna intervención máis? Alguén que quera... Bueno, eu vou trasladarse con vosso permiso tamén unha reflexión na mesa, non? É dicir, para a CRMH da Coruña, como para o movimento memorialista, o socialismo memorialista en xeral, a simboloxía franquista consiste en que ninguna persoa que participara do réxime franquista e que estea ligado ao franquismo en calquera das súas facetas, non nos esquezamos que un concelleiro, unha persoa que traballou no réxime, tivo, bueno, pues, beneficios ligados ao réxime e debe de retirarse. Así está recollido na Lei de Memoria Democrática e así tamén o dita o sentido común, non? Mais, atendendo un pouco o debate que escoitei nas diferentes intervencións, evidentemente dentro da simboloxía na Coruña hai símbolos, non? Valga a redundancia, non? Creo que ao inicio, antes de comezar a xornada, falábamos aquí algunhas personas, non? E concordamos que efectivamente dentro da simboloxía da Coruña hai personaxes destacados, acabas de facer mención a algún, non? Que desde logo eu creo que farían caer, facilitarían a retirada da simboloxía na Coruña si, bueno, tomamos o compromiso de que hai persoeiros como, bueno, vamos a decir claramente, como Pedro María da Maza ou Alfonso Molina, non? Que son biografías construídas polo franquismo, que temos o relato 50 anos despois do que construiu o franquismo, e non se fixo ninguna pedagogía ao respecto de construir o relato democrático de figuras como Pedro María da Maza ou Alfonso Molina. Digo estas dúas porque son claramente significadas, non? Eu creo que deberíamos, non nos gusta dentro do movimento memorialista falar de avanzar, non? Porque non estamos, eu creo que xa non estamos no momento de avanzar, estamos no momento de resolver esta cuestión, non? Dicir, Manuel Monge di que ten prisa, evidentemente, pues, hai prisa porque a xente que padeceu e que sufriu a represión, bueno, pues está cumplindo anos e isto xa non se pode adiar máis, non? E nada, quería deixar esa reflexión riba da mesa. Outro día anunciaba o ministro de Política Territorial e de Memoria Democrática que va o goberno a aprobar antes de que acabe o ano unha normativa para a aplicación da Lei de Memoria Democrática. E unha cosa importante, ás veces cando se fala dos criterios para eliminar o resto do franquismo, se ten criterios que non ten nada que ver coa nova lei. Es decir, a nova lei, afortunadamente, cosas que a primeira Lei de Memoria Histórica de 2007 non se definían, en esta lei sí, e son cosas moi importantes. Una cosa moi importante de esta lei que non decía anterior es que en 1936 o que hubo foi un golpe militar, un golpe de Estado, e que o resultado dese golpe de Estado militar, o régimen de Franco que sale, é un régimen ilegal, moi importante. Bueno, isto hai que engadir o que decía xa unha resolución de Nacións Unidas no 46 que definía o régimen de Franco como un régimen fascista. Isto non se suele definir, sabes? Pero o decía así, Nacións Unidas, tivemos un régimen fascista, además de dictadura. E claro, si temos un régimen durante 40 anos ilegal, pues os nomeamentos dese régimen son ilegais tamén. Entón, hai que ter os criterios dese tipo, porque senón entras en cuestións de valoracións persoais que non ten nada que ver coa lei. Si, este alcalde que temos aquí, pois si, a mellor hai que quitar as rúas dos alcaldes e distincións. Non, pero este alcalde fixo cousas. Coño, estivo 25 anos do alcalde de dictadura e di que fixo cousas. O sea, argumentos deste tipo, non? Que non ten que ver nada coa lei. E cousas que están resoltas desde hai muitísimos anos. En Bilbao, por exemplo, hai 15 anos, o goberno do PNV e o PSOE, hai 15 anos, fixademos, o goberno do PNV e o PSOE en Bilbao xa decidiu que os alcaldes que había da dictadura eran ilegítimos e barriu así a todos os alcaldes que hubo na dictadura, todas as rúas e distincións. Bueno, pois aquí na Coruña, os alcaldes da dictadura e a alcaldesa conservan ainda entre rúas e distincións 35. Os alcaldes da dictadura en Barcelona teñen alguna rúa? Ninguna. E en Madrid tampouco.
Y en Zaragoza tampouco. Y en Sevilla tampouco. Y en Valencia tampouco. Bueno, pues vamos a ver un pouco as referencias, ¿no? Os actuais de dictadura non poden ter rúas e distincións. Outra cuestión. Se van aprobando cousas que pasan desapercibidas e son importantes. Por exemplo, en Madrid hubo un debate o ano pasado sobre un general que se quería retirar a rúa e hubo unha demanda por parte de abogados cristianos e estas cosas que fan esas demandas de que non se pode retirar. E hai unha sentencia del Tribunal Supremo de decembro de 2023 donde di que para retirar esas distincións o concepto de exaltación era importante. Que se entende por exaltación do franquismo? E decía esa sentencia do Supremo que non é que teña que cumprir as tres condicións: participar no golpe, participar despois na dictadura ou na represión. Decía que con que participasen en un dos tres aspectos achegaba, non teñen que cumprir os tres. Isto ven a conto que se utiliza moito o tema de que non, es que este non cometió delitos de sangue, es que este non matou a ninguén. E claro, aí está todo. Aí está todo, non? Es que isto non matou a ninguén. En Ferrol, por exemplo, vivimos un caso moi concreto que é de José María González Llanos, que era militar, cando chega o 36, González Llano se apunta con sublevados, era capitán de navío, e se apunta no Canarias, valía a batalla de Espartel, funden a un barco da República con 100 e pico mortos, se salvaron 27, e despois desos 27, despois de 3 meses, fusilaron a todos os que salvaron. Bueno, entón, participou directamente da sublevación e non. Que pasa? Pois que era enxeñero. Claro, e non, es que este facía barcos, en Astano, tal, pero mire, este así. E claro, despois están as medallas. A González Llano, por participar co ejército sublevado, deronlle medallas da batalla, que era a súa participación de 36 e 39. Ven no frente ou ven na retaguardia como enxeñero axudando aos sublevados. Bueno, pois este é sempre. Sabedes o que titulaba A Voz de Galicia, perdón, La Opinión, 29 de xaneiro de 2005, hai 20 anos casi, unha página inteira, lembro perfectamente, a teño na casa, unha página inteira, un familiar de Sergio Peñamaría, falando de Sergio Peñamaría, acaba de falecer o noso familiar Sergio Peñamaría, e sabedes o titular dese xornal? Sergio Peñamaría de Llano, 2 puntos, un hombre bueno. Isto é o que se difunde. Un hombre bueno, pero mire usted, es que hai unha proposta unánime do Concello do Barco de Valdeorras, unánime, o barco, es decir, que sabían de que vai isto. PSOE, PP, Marea Ciudadana e o BNG do barco. Piden ao Concello da Coruña a alcaldía do PSOE, con maioría absoluta. O barco, maioría absoluta, a alcaldía do PSOE. Piden ao Concello da Coruña que teña en conta as leis e que retiren as distincións que ten Peñamaría na aplicación desa lei. Esa é unha primeira moción que propuso a CRMH da Coruña. En unha segunda moción, concreta máis, e din, coñecido historial e os asesinatos cometidos por González Llano a frente da lesión, que mandou ali unha bandeira da lesión e estaba Sergio Peñamaría a frente desa lesión, desde esta bandeira da lesión, pois propón o Concello de Valdeorras, do Barco de Valdeorras, por unanimidade, que a Rúa da Coruña de Sergio Peñamaría se chame Mártires de Valdeorras. O sea, proposta unánime que se traslada ao Concello da Coruña. Eu penso que o Goberno Municipal, por solidaridade e atendendo esa petición unánime do Concello do Barco, tiña que tomar medidas respecto a Sergio Peñamaría. Un hombre bueno. E que se utiliza en los medios? No, es que hombre Peñamaría, sí, pero no sé qué, a presa de Cebre. Ah, sí, y además fue aquel que difundió aquello de que La Coruña, ciudad en la que nadie es forastero, era Peñamaría. O sea, andamos con estas. O sea, una persona que está denunciada por o Concello donde fixo esta matanza, e aquí andamos ainda que si fixo non sei que si tal, e que... Pero vamos, pero que broma é esta, non? Pois este exemplo para que pensades un pouco o que fai a difusión. Entón, frente a eso, pois hai que difundir a realidade. Aprobouse no pleno municipal, aprobouse difundir o estudio presentado polo Instituto José Gorriña. Aprobouse difundir. Pois eu penso que o Concello
Hay un informe muy interesante explicando quién era Peña María y todo esto. Pues si se aprobaba no pleno, pues nada, o Concello dedica una partida a difundir esto. Si no hai esa información, seguiremos con que Peña María é un home bueno e que Barrié era un benefactor. Pero, por favor, eu de Barrié sabía algunas cosas e despois enterme máis, que o corrobora despois o informe que fixo o Instituto José Cornide e dixeronme, oye, mira, vai aí ao Xardín de San Carlos, consulta ali no arquivo do Río de Galicia a carpeta do Goberno Civil. Bueno, pues fui ali, pedí a carpeta, empecé a mirar, encontré 10 escritos asignados por Pedro Barrié como presidente do Banco Pastor, donde informaba a gobernador civil as medidas que estaba tomando xa o Banco Pastor de cara á depuración textualmente do personal, porque era unha consigna que daba o goberno fascista para que tomara medidas nas empresas, a depuración. E Barrié en 10 escritos iba informando, pues fulanito, menganito e tal, estos despedidos, a este e este outro o desplazamos a C. Bueno, pues eso es Barrié. 10 escritos, participante de la represión. Pero hay más. No estamos porque se cumpla la ley de memoria democrática. No tenemos que seguir, por así decirlo, que falla o goberno de Pedro Sánchez. Pues o goberno de Pedro Sánchez, no artículo 41 desa lei de memoria democrática, di que se retira Barrié o título de conde Fenosa e di en cumprimento do que di o artículo 3.1, que é o artículo que señala o obxecto desta lei. E o artículo 1.3 di o obxecto desta lei é a defensa dos valores democráticos e os dereitos e libertades fundamentais. É dicir, que a lei esta aprobada polo goberno municipal, presidido por o goberno do Estado, presidido por Pedro Sánchez, e que se lle quita a Barrié o título de concedosa porque non se asusta a defensa dos valores democráticos, os dereitos e libertades fundamentais. Pois mire, usted aplique a lei. Entón, o que penso é que o informe este que fixo moi ben feito o Instituto José Cornide é para aplicación xa. Despois, además, lo decía no informe, na presentación, é a primeira fase, decía claramente, se poden facer máis fases, como di aí pouco Ana Romero, e se pode ampliar. Pero esa primeira fase, onde señalas a 14 persoas, concretamente, é para aplicar xa. E hoxe, vamos, leí que as declaracións que fixo esta mañá Ana Romero, que comparto totalmente, que lembraba Ana Romero, es que este informe é de 5 anos, es decir, non podemos pedir aquí a ver si nos próximos meses facemos algo. Necesitamos compromisos. O goberno municipal se compromete a executar o informe do Instituto José Cornide xa, e despois que se siga ampliando e se siga actualizando. Efectivamente, coincido en que hai que adoptar decisións, hai que adoptalas xa no curto prazo, e con respecto ao que se comentaba, que efectivamente está relacionada unha cosa coa outra, incluso trasladas unha situación, se adoptan decisións nun ámbito institucional determinado que parece que costa, non noutro. Efectivamente, por unha cuestión que se apuntaba moi ben, que a do relato. Quero dicir, existe un problema relacionado precisamente con la ausencia da pedagogía que debería de existir, ¿no?, en todo o período democrático, que ten impedido, incluso, efectivamente se acentúa moito máis cando hai, digamos, unha situación máis cercana no ámbito local, pero que ten impedido revertir a situación dun relato, porque efectivamente os represores, aparte de reprimir, impuseron un relato. E aínda despois de todo este período democrático de todos estes anos, vemos na práctica como existen dificultades para asumir cuestións obvias, dúbidas a respecto de determinadas decisións que nacen precisamente da ausencia dunha aposta decidida nestes anos, ¿no?, de democracia pola reversión dese relato e pola creación dun relato asentado en profundos valores democráticos que falase sin complexos e sin ningún problema das cuestións que efectivamente afectan a aplicación da lei de memoria histórica no seu momento e da lei de memoria democrática na actualidade. Esas dificultades existiron tradicionalmente e incluso mesmo tiveron, e é así,
certo carácter transversal desde o punto de vista político, que incluso efectivamente se impregna un relato histórico basado efectivamente na falsedade de vender pois de forma moi sesgada, cando non recurrindo a premisas falsas o papel histórico de determinados personaxes, e logo na realidade ves que iso pues, dificulta efectivamente o consenso social ou a convicción, máis que consenso social e cívico que debe de existir na adopción de determinadas medidas. Eu, nese sentido, volvo ao que decía ao principio, é fundamental o papel cívico da Comisión durante todos estes anos, porque eu fago a seguinte reflexión. Se non fose por o traballo da Comisión, e a mí non me doe prendas en facer autocrítica, como estaría a situación a nivel institucional, nos ámbitos de decisión institucional? Sinceramente, eu creo, en fin, mal, non? Vamos a decirlo así, mal, por non extendernos. Entón, bueno, partindo diso, pois o que está claro é que o que hai que reforzar é precisamente ese consenso que existe a respecto, pois efectivamente, da aplicación na práctica do que xa nos exixe a lei. Pasando á cuestión de Ramón Maseda, por suposto, o sea, Ramón Maseda efectivamente hai que recoñecelo, e hai que recoñecelo na vía da práctica e de forma, digamos, máis pragmática no propio monumento, que hai que, xa se falou que a situación de veciños, non? De restaurarlo, e hai que poñelo como hai que poñelo, e conectado con Ramón Maseda, efectivamente se comentaba o do Campo da Rata, que a mí me lembra unha cuestión que creo que é moi importante no ámbito da aplicación da Lei de Memoria Democrática, que é avanzar claramente, e na cidade temos moitos lugares na declaración de lugares de memoria democrática. O Campo da Rata é un deles, sen dúbida, Portiño, Casa Museo Casa de Quiroga, poderíamos falar de 1000 sitios, e efectivamente, nese sentido, desde o Concello, temos claro que hai que avanzar nesa dirección, temos claro que hai que contar co apoio das institucións, non? E das entidades que colaboran no ámbito da restauración da memoria democrática, e tenemos que solicitar, e ese é un traballo que tenemos que abordar en conxunto desde o punto de vista de institucións e tamén do movimento cívico, na declaración de lugares de memoria democrática, solicitar a mesma ao Ministerio para que se realice. Tamén é un xeito, non, de avanzar de forma decidida neso que, xa dixen varias veces neste acto, de exercer, digamos, a pedagogía que é tan necesaria para crear ese clima, non, e esa opinión favorable á adopción de decisións que son urxentes e inaplazables, non? Creo que hai que, bueno, o cementerio, que se me ocurren moitísimos lugares, non, de memoria democrática que temos na nosa cidade, que hai que avanzar nesa declaración por parte do Ministerio, que efectivamente terán que vir acompañados dos correspondentes actos cívicos de reivindicación, non, da memoria, e, volvendo ao inicio, Ramón Maseda forma parte fundamental da memoria democrática desta cidade e ten que ser... Non, iso desde logo foi fusilado, non, eu poño que foi fusilado e por que foi fusilado. É moi importante falar do porqué. Absolutamente. Na restauración desa placa hai que facer mención expresa a esa cuestión. Sí, eu referíame ao informe que fixemos, claro, no ano 2020. Efectivamente, coa lei esta última do 2022, isto se amplía, co cal o Concello ten as mans moito máis abertas e moito máis obrigado, de unha maneira, e se debería ampliar este informe, un pouco na línea que decía Monge, non? Pero eu, xa a título individual, sí que me gustaría pedir unha cousa ao concelleiro. Na propia casa do Concello, coa cantidade de cadros maravillosos que hai, que tedes ou que están en depósito, cambiar aqueles 4 cadros que efectivamente a xente que pasamos por ali, vernos ali rodeados de 4 dictadores, aquilo é que chirría. A verdade é que é duro, estar en aquela sala que recibe, non? Está un dictador, vale, non sei se toca esta lei de memoria, pero é un dictador, es Primo de Rivera, está Martínez Anido, está Muslera e está Calvo Sotelo. O sea, son 4 personaxes
que eu creo que a cidadanía coruñesa e os visitantes non deberíamos ser recibidos por estes personaxes. E iso é unha cousa que non necesita ni informes de ningún tipo. Iso é unha decisión do Concello de cambiar eses cadros e poñer unhas cousas máis agradables, porque ali se celebran as bodas. Imaginade que testigos, non? Vamos a ver, me quedo con dúas ou tres ideas que hai que ponerlas en práctica xa. Unha, o relato, porque, obviamente, o relato que se construye da Barreira da Maza é que fixo o dique de Abrego. Ese é o relato, non se construye a súa connivencia co franquismo. Un organismo ampliado, participativo, pero claro que se reúne, porque non se reúne, se non se reúne non toma acordos. E outra, que as cousas que xa están claras, como dicía Ana ahora, hai que, digamos, executalas. E estamos ahora con unha lei que non lo facilita. Que fai falta? Voluntad política. Pero hai que traballar nese iso, o tema do relato, de reconducir, porque senón a xente non ten por que conocer ese tema. Eu me encontro con xente, pero este que fixo? O desconoce. E iso sí pode facerlo e se debe de facer en complicidade, isto co Concello e co moito cívico. Entón, Manolo... Sí, mirade, eu penso que os gobernos municipais de esquerda, deben ter previsto que toda medida que se tome respecto á eliminación do resto do franquismo va a ter unha reacción tremenda. Hai que ter previsto eso. Porque se non tes previsto isto, non faz nada. No, para que non se enfaden, pois non facemos nada. Pero vamos a ver en nos próximos meses as reaccións cando se aplique a lei, no que di a lei respecto aos currículos escolares. E que os currículos escolares, que hasta ahora non se falaba de cosas que todos sabemos, cando chegaba os temas de historia, chegabas hasta tal ano e de aí non pasabas, non? Entón acababan na escola e non sabían absolutamente nada. Bueno, pois agora a lei di que nos currículos escolares hai que explicar a represión da dictadura. Isto abre o mundo. Claro que van a protestar a dereita, van a decir que isto é sectario, que isto va en contra de non sei qué, que... Bueno, hai que contar por eso. E pasa exactamente o mismo cando se quere baixar os santos dos altares, que digo eu. E temos aí durante muitísimos anos uns santos, e claro, ahora, de repente, que decir que hai que quitar, baixar os altares a Alfonso Molina, a Pedro Barrié e Sergio Coñaría, pois crea problemas. Incluso electorais, claro, dicen, coño, es que si empezamos a tomar unos días por aí, pues nos van a montar unha campaña á dereita tremenda, ¿no? Hai que contar con eso. Pero si non se fai eso, a veces, cuando estamos gobernando a esquerda, se toman políticas timoratas respecto ao barismo, que non toman medidas, e outros aspectos, al final o que se fai é preparar o terreno para que veña a dereita. E iso pasa ás veces. Cuidadiño, non enfademos moito a dereita, non enfademos a dereita, e resulta que, ao mellor, en 4 días, se pode pasar de 17 concelleiros a 6. E iso sabemos moi ben aquí na Coruña. Se pode pasar en 4 días de 17 concelleiros a 6. E o Partido Popular, nese caso, non ten que facer campaña electoral, porque xa está feita. Pode que aquí houve un goberno durante moitos anos da esquerda, maioría absoluta do Partido Popular, por non tomar as medidas. Así que cuidadiño con actitudes timoratas, de bueno, hai que ter cuidadiño. Vou falar brevemente de uns aspectos que a mí preocupan moito e que é un exemplo de eso, do medo a non decir as cosas. O tema do camarada Fraga. O da camarada Fraga, sabedes que foi unha campaña que lanzamos desde un grupo de presos e presas políticas. Non queremos ao camarada Fraga como fillo adoptivo. Era a campaña. Non queremos ao camarada Fraga como fillo adoptivo. A xente pensaba que o de camarada era unha coña, e non é ninguna coña. Está así no boletín oficial de Estado. Se agradece ao camarada Fraga os servicios prestados porque pasaba dunha responsabilidade a outra. E o camarada Fraga estivo levantando o brazo durante 37 anos. Aquí está o camarada Fraga parando o taxi durante 37 anos. Estivo parando o taxi. Que alguna xente pensa que a foto esta é unha montaxe. Oye,
moi ben esta foto dunha montaxe, pensaba que collemos por un lado o brazo, por outro lado o corpo e por outro lado a cara. E fixemos a montaxe e sale aquí. Non, non é unha montaxe. É unha foto oficial da Esencia F. Fraga facendo o sordo fascista, que é o que fixo durante 37 anos. Pero claro, isto non se pode difundir. Aquí presentamos un documental que hago propaganda del, que está colgado na página web da Memoria Histórica, memoriadacoruna.es, sobre o Camarada Fraga. Fixemos a presentación dese documental aos medios de comunicación. Non apareció nadie, ninguén. No, despois preguntamos, e non, es que temos orden, es que isto non existe. Aquí o que existe é a biografía oficial. Fixemos isto coincidindo co 100 anos de nacimiento da Fraga. O que existe é a biografía oficial, que é o que hai que difundir, que Fraga foi o pai da Constitución, demócrata toda a vida, etc. Pero falar desto de que Fraga foi fascista 37 anos e que estaba na Consello de Ministros, etc., pois non pode ser. Bueno, pois un exemplo claro de que non axudan moito os medios de comunicación para informar desta situación. Por lo tanto, o que decía Gonzalo, eu coincido totalmente. Temos por diante un tema de información e de facer pedagogía. Os ministros de Franco non se poden clasificar. Hai que retirar a todos as distincións, a todos. Non hai ministros tecnócratas, unos que eran de Opus, outros non. Os ministros de Franco non poden tener ninguna distinción, por lei. Son ilegais, os mismos que os gobernadores civis e os alcaldes, etc. Entón, eu penso que hai que ter moi en conta o que pasa cando non se toman medidas, que ven a dereita, por ter actuacións moi tímidas respecto a estes temas. Vamos a rematar xato, moitas gracias a Gonzalo. O camarada Fraga é fillo activo da Coruña, por eso falei. Quitamos esa distinción en Ferrol. En Ferrol quitouse a camarada Fraga a distinción de fillo adoptivo. Non é fillo adoptivo de Ferrol, pero da Coruña sí. Manolo. Gracias a Manolo. Un segundo. A ver, eu creo que está explicado, máis que nada porque temos que ir rematando. Non sei se queres intervir. Só unha cosa, a mí parece interesante esta reflexión. É certo que na Lei de Memoria Democrática non coñece ningún, pero na Lei de Memoria Histórica houbo, seguramente coñecedes algún caso, que se judicializou a inaplicación da Lei de Memoria Histórica. Ten un problema, sobre todo se falamos unha cousa é que no ámbito contencioso administrativo ti podes plantexar que non se está cumplindo, non é unha disposición legal e que vai a ser, pero o tema da prevaricación, que xa é unha sanción de carácter penal, é complicado. Eu os casos que coñezo non estimaron a existencia de prevaricación, porque, bueno, estamos falando de cousas que efectivamente son claras desde o punto de vista dos principios do lei, non teñen prazos, iso por unha parte, non hai un prazo que se obriga a executar iso non tal, pero despois, claro, como haxa un marxe de interpretación, por mínima que sexa, queda automáticamente excluído do ámbito de aplicación do dereito penal. Ten que ser algo moi burdo, moi, eu que sei, tens un plan xeral que só se permite dar unha licencia para 4 alturas aí e das 10.
non? Si estamos falando de prevaricación. En todo caso, sí que é certo que eu por principios, incluso diría máis, por eficacia, eu prefiro que os alcaldes executen esta lei por convicción. Por unha razón, porque eu creo que vai a ser mellor para a aplicación da lei, para o asentamento dos valores democráticos, para a pedagogía, que falamos moito dela hoxe, non? Para fomentar o coñecemento no que é a memoria democrática e a restauración da memoria democrática. Non creo, e sobre todo, ademais, por non ser como eles, que deba ser unha lei que haxa que impoñer. Creo que hai que crear as condicións, e para iso é fundamental, reitero, todos os movimentos cívicos, non? E as actuacións como a de hoxe, que se podan facer no ámbito cívico de divulgación dunha situación que é anormal en términos democráticos, porque é anormal que estemos falando en 2024 disto, que debería de estar todo absolutamente solucionado, decidido, executado, porque son 50 anos, o sea, é así. Eu creo que é moito máis efectivo, bueno, pois, nese sentido, incluso hasta darles un exemplo, no sentido de que vamos a facelo en base a principios e valores radicalmente democráticos e acudindo á creación dunha opinión que eu creo que hai que restaurar tamén, favorable á execución de todas estas cousas. Creo que é moito mellor incluso porque iso vai a asentarse, iso vai a permanecer e non vai a ser obxecto que ese peligro está aí de revisión por parte de todos aqueles que queren revisar incluso aspectos absolutamente indiscutidos, incontrovertidos da nosa historia, como é a propia represión franquista. Falábase antes de que hai xente que xa, bueno, hai partidos políticos, oye, con representación non menor, non, a nivel de Estado, que cuestionan abertamente aspectos absolutamente básicos, que aquí hubo unha dictadura e que hubo unha represión, non, a todos os que non compartían ese réxime totalitario. Hai partidos, hai un partido en concreto con unha representación e con unha capacidade de influencia, e esperemos que non sexa máis, no ámbito das decisións políticas do Estado que, bueno, pois está aí, non? Entón eu creo que é mellor loitar coas ideas, como fixemos sempre, os demócratas, coas ideas. Bueno, si me permitides para rematar xa tres cuestións rapidísimas, non? A primeira, bueno, a modo de conclusión, non? É dicir, temos as ferramentas, temos os informes, temos a documentación necesaria, temos os compromisos, por lo que escoitamos aquí, de que traballemos para eliminar a simboloxía franquista na cidade da Coruña. Para iso está a CRMH da Coruña, para reivindicar, facer cumplir, recordar, lembrar a Corporación Municipal de que cumpra esos compromisos que se acabou aquí e que vamos a seguir a reivindicar. Agradecer a vosa presencia, as tres personas que creo que foi moi interesante a xornada. E por último, permitideme, bueno, necesitamos reivindicar, evidentemente, necesitamos loitar, pero necesitamos apoio da sociedade, e traemos aquí fichas de facerse socio da CRMH para quen queira formar parte desta asociación, que eu creo que é agora fundamental na cidade da Coruña, na súa comarca, para rematar cos restos do franquismo, tanto na cidade como na súa comarca. E, por último, convidarvos a semana que venga, esta mesma hora que estivemos hoxe, às 19 horas, sobre os espolios do franquismo na comarca da Coruña, que creo que vai ser tamén outra xornada moi interesante cos xornalistas que van a participar e vamos a abordar tamén a cuestión da Casa Cornide, que tamén é outra temática de interese e da actualidade dentro dos espolios da impunidade do franquismo na cidade de Coruña. Moitas grazas a todos por participar e moitas grazas por asistir.